como somos xente moi documentada, vamos a facer un documental chamado A Vía da Prata, Xavi! Aos de sexto tocounos documentar un dos camiños de Santiago, a Vía da Prata. Nesta presentación ímonos deter nas cidades que máis nos chamaron a atención desta Vía da Prata. A ruta principal parte de Sevilla pasa por Mérida. Outras cidades e vilas das polas que pasa son Cáceres, Salamanca e Zamora. A Vía da Prata remata en Astorga, onde enlaza co camiño francés ata adentrarse en Galiza. I was an unmarried girl. I just turned 27 when they Comezamos a Vía da Prata na cidade de Sevilla. Que podemos atopar nesta fermosa cidade? Pois vinde con nós que vos lo conto. Sevilla é a capital de Andalucía e ao longo da historia pasou por mans romanas, musulmáns ou cristiáns. Todas esas culturas deixaron a súa pegada en forma de monumentos como a catedral, que era a antiga mezquita e da que nos quedou a famosa Torre da Xiralda, moi transformada posteriormente e que era o seu minarete orixinal. O río Guadalquivir atravesa a cidade e del se abastece, xa que é navegable por grandes navíos. Non remataríamos nunca de nomear monumentos e lugares de interese desta cidade, pero, por citar os máis importantes, destacaremos os seguintes.
Almadén da Prata é un concello español da provincia de Sevilla, Andalucía. Atópase no cuadrante noroeste da provincia, na rexión de la Sierra Norte e delimitando as provincias de Huelva e Sevilla. O seu núcleo urbano está mergullado entre as altas e escarpadas montañas de Sierra Morena. O seu termo municipal está delimitado polo río Vilar e polo Ribeira de Cala. A igrexa de Santa María de Gracia, os restos do castelo Medusa e as torres do reloxo atópanse nas prazas da Constitución e do reloxo e forma a zona de interese monumental de Almadén da Prata. A gastronomía de Almadén basease en carnes de caza, produtos derivados do porco ibérico e os seus doces artesáns. Os pratos típicos da cidade son os guisos de caza de xabaril e as carnes ibéricas a prancha ou guisadas, todo acompañado dos mellores embutidos. Zafra é unha cidade extremeña localizada na provincia de Badaxoz. Un dos seus monumentos máis coñecidos son Casa de Almexide, Torre de San Francisco e Pilar de San Benito. Tamén hai festas como a Feira de San Miguel. Ao redor de 17.000 persoas viven en Zafra. Unha curiosidade sobre Zafra é que é un dos municipios máis importantes de Badaxoz. Mérida, en extremeño, Meria, é unha cidade no concello suroeste de España, situada na provincia de Badaxoz. É a capital da comunidade autónoma de Extremadura. É a terceira cidade máis poboada da rexión por detrás das capitais provinciais Badaxoz e Cáceres. Foi unha importante colonia romana, fundada no ano 25 a.C. polo emperador Augusto, baixo o nome de Augusta Emerita, que exerceu de capital da provincia de Lusitania. Hai innumerables monumentos nesta cidade, pero imos citar uns poucos. A ponte romana sobre o río Guadiana, a catedral Santa María la Mayor e o anfiteatro romano. Algúns dos seus pratos máis famosos son estas: patatas ao rebuxón, o cojodomo, a caldereta extremeña de cordeiro. Cáceres é unha cidade extremeña, arredor de 90.000 habitantes, sendo o concello máis extenso de España. É a capital da provincia homónima, está situada ao oeste do país. A cidade vella de Cáceres foi declarada terceiro conxunto monumental de Europa en 1900. No século I a.C., os romanos asentaron aquí o campamento da Castra Cecilia de maneira permanente. Tamén no século XII, ante o avance cristián, a cidade é fortificada cunha muralla de ladrillo. Cáceres é membro das redes Caminos de Sefarad da Ruta da Prata, sendo elixida pola comunidade autónoma como capital cultural de Extremadura. A comida típica da cidade é paella con allo. Salamanca é unha cidade española situada xunto ao río Tormes da Comunidade Autónoma de Castilla e León.
unha poboación de alrededor de 154.000 habitantes e a súa área metropolitana acabada alrededor a 813.000 habitantes, sendo a segunda área máis poboada da comunidade, tras Valladolid. Salamanca é famosa por posuír unha das universidades máis antigas de España, prestixiosas de España, a Universidade de Salamanca. É a universidade en activo máis antiga de España e foi a primeira de Europa que ostentou o título de universidade. En 1988, a cidade foi declarada Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Dentro do patrimonio arquitectónico destaca as dúas catedrais, a primeira, a Catedral de Santa María, ou a Catedral Vieja, e despois a Catedral de Asunción de la Virgen, ou Catedral Nova. Unha curiosidade é que nesta fachada atópase un astronauta. E tamén está a Praza Maior, o convento de San Esteban e as escolas maiores. Na súa gastronomía atópase o hornazo salantino, unha elaboración que resulta ser como unha especie de empanada. Zamora é unha cidade situada en Castela e León e ten 60.000 habitantes. Este lugar ten numerosas igrexas de estilo románico, destacando a súa catedral do mesmo estilo. E ademais por ela pasa o río Douro. Nese río hai unha ponte chamada da Ponte de Pedra, pola súa situación na Vía da Prata. Era un importante punto de paso do río Douro para persoas. Esta ponte foi terminada de construir a comezos do siglo XIII. Algunhas comidas típicas de Zamora é a sopa de allo, cocido zamorano, bacallau a tranca. Tamén ten igrexas como a igrexa de San Isodoro, igrexas de San Juan Bautista e moitas máis. Chegamos á vila de Benavente. Desde as súas orixes foi un lugar estratégico como cruzamento de vías de comunicación. En ela desenvolvese un acontecemento de gran importancia para a historia de España, xa que se asina o tratado en que se unen os reinos de León e Castela, precursor da Unión Española. Propóñose un roteiro. O centro histórico de Benavente non é moi grande, pero recoméndase ver o interior de algúns dos edificios que foron declarados bens de interese cultural, como Torre do Caracol. Esta estrutura é parte do Palacio dos Pimentel. Foi construída no siglo XVI e no seu interior encóntrase unha mestura de estilos góticos e renacentistas. Actualmente é parador de turismo. Hospital da Piedade, fundado polo quinto conde da cidade, don Alonso Pimentel, como hospital de peregrinos. Igrexa de Santa María do Azougue. É unha das súas maravillas románicas, iniciada en estilo románico en 1180 e que percorre diferentes estilos a través dos anos. Algunhas das comidas típicas de Benavente son os bolos de cosacrón, a tarta do cister ou as rosquillas de Trancalapuerta. Hoxe atopámonos en Astorga, cidade leonesa cunha población aproximada de 12.000 habitantes. Caracterízase por uns monumentos moi importantes para esta cidade,
como o Palacio Episcopal, a Catedral de Astorga ou as murallas, entre outros. Teñen moita historia aos seus pés. A cidade romana foi fundada no 14 a.C., sendo chamada polo emperador Octavio Augusto. É a última cidade citada na nosa ruta antes de chegar a Galicia. A gastronomía deste lugar é moi variada. Algúns pratos ou doces típicos son o cocido maragato, os merles ou os mantecados, pratos obrigatorios de probar se vindes a esta cidade. Por Astorga percorre un río moi importante chamado o río Tuerto.